tenemos ahí aún tenemos aquí, donde estábamos ahí, estaba el Escorbot, que fue con el que empezó el centro, fue el primer robo del centro. Y claro, lo ves ahora y dices... Lo vemos ahora, de paso que vamos a las 5. Pues sí que, entonces quiero decir, la adaptación al mundo real de la programación, por ahora hace falta un humano. Pero lo que dices tú, en grandes los que tienen Citroën, vamos, tienen Claro, más grandes, sofisticadas, pero vamos. Sí, pero es el mismo software, el mismo método de programación dentro de cada marca. Entonces, en educación no es rentable tener un... Facendo a Xunta de Galicia non só na formación regrada, sino que tamén na formación para desempregados, non? Que pois este mesmo ano se está facendo un esforzo moi importante. As accións formativas para desempregados tuveron un orzamento inicial de 40 millóns de euros. Ás veces se toman eses datos iniciais, pero logo foi reforzado con outros 20, é dicir, polo tanto estamos investindo 60 millóns de euros nesas formacións que nos permiten chegar ata o momento, e vai seguir, por suposto, desenvolvéndose a máis de 17.000 persoas desempregadas. Falamos de máis ao redor de 1.000 accións formativas. Neste centro, ademais, se están impartindo esas accións formativas para desempregados con moito éxito, en colaboración tamén pois, co Centro Tecnolóxico da Automoción, porque son formacións desas características.